requisitos tamén no ámbito político. A comparecencia miña de hoxe, xa lles anuncio que vai a ser unha comparecencia. Neste mes todos perdidos da posible dimisión do candidato socialista como membro do goberno de España, que cais ao mellor incluso... Será unha comida na que, por un lado, o presidente do partido vai aproveitar para felicitar aos seus 315 embaixadores nos 315 concellos de Galicia, e ao mesmo tempo os nosos candidatos aproveitarán para reafirmar o seu compromiso, a súa prioridade absoluta, a prioridade absoluta do Partido Popular, que en estes momentos é gañar as próximas eleccións xerais e convertir a Mariano Rajoy en presidente de goberno, algo moi importante para nós, porque ten un encargo, temos un encargo que facerlle, e ese encargo é que arranxe todas as desfeitas que ata agora teñen feito os gobernantes do Partido Socialista. Temos en mente que non nos poden pillar desprevenidos con un adelanto electoral, que temos que estar preparados para traballar nesta campaña desde o primeiro minuto que se anuncie por parte do presidente Zapatero a disolución das Cortes, e, polo tanto, vamos a ter un intenso mes de xullo, vamos a estar moi activo durante os próximos meses e vamos a traballar para algo que consideramos fundamental para Galicia e para España, e acadar o poder aportar para Rajoy moitos máis diputados dos que o Partido Socialista lle vai aportar Alfredo Pérez Rubalcaba, porque eso será un éxito necesario para o noso partido, pero fundamentalmente para o noso país.